Ola, pardal. Ola. Esta horta é súa? Non, é dun amigo. Pero déixame vir buscar a sobremesa. Tamén collín unhas mazás. Quere unha? Son moi boas, xa verá. Teñen moita auga. Vostede que anda facendo? Vim un enterro. Aí sí. E quen morreu? Cando un morre, morre ou non morre? De súa casa que din? A miña nai di que os bos van pro ceo e os malos pro inferno. E seu pai? Meu pai di que de haber xuizo final os ricos levarían os seus abogados, pero a miña nai non lle fai gracia. E vostede que pensa? Eu teño medo. É capaz vostede de guardar un segredo? Pois en segredo, ese inferno do máis alá non existe. O odio, a crueldade, iso é o inferno. Ás veces o inferno somos nós mesmos.